Boas, pois aquí estamos xa a piques de ir dormir, pero quería que virades como está, como nos recibiu o tempo aquí na Fonsagrada. Aí estamos quentando un pouquiño antes da saída. Frío de narices, chove tamén. Pouco máis, xente tomando café polas cafeterías. Eu xa tomei na furgo. Quedan apenas 15 minutos. O peor é a auga. Queda algo de neve. Se pode ver algo de neve, pero é auga xa. Había 3 grados cando salín da furgoneta. Imos ver que tal sae. Vou con ganas, pero sen ninguna expectativa, digamos. Así que hasta me gusta a sensación de ir tan tranquilo. A ver qué sae. Señores, amanece na Fonsagrada. Luego aquí una jarrapata pegada. Qué románticos estamos. Sí, señor. Abeledo, te envidia, Gracias. Para de llover, venga. De momento nada. Gracias. Kilómetro 10. Pasamos primeiro o avituallamiento. Levo a Borja un poquinho aí adiante. Posiblemente xa non o vexa porque hasta agora foi todo, casi todo baixada. Na subida vai como un tiro, eu non. Eu baixo mellor. Así que nada, se amaneceu. Deixou de chover, por sorte. Que aí atrás pensei que podíamos ter bastante frío, pero deixou de chover e que a temperatura é bastante agradable. Supoño que me quedarán os outros 48 en solitario. Pero bueno, como me levo ben comigo mismo, malo será.
Ela, que tal? Venga. Eu vou para onde queira. Chao. Kilómetro 14. Ahí va el Borjiño, mira por dónde va ahí. Ahí está. Pues mirad qué espectáculo. Correr aquí. Increíble. Es flipante. Muchas veces por eso grabo, porque después me gusta ver los vídeos traerme recuerdos de cuando estaba aquí sufriendo y disfrutando no medio de la naturaleza. ¿Qué pasa, señor? Saltos y repeticiones que quieras. Toca el banner para ver más información. Hola, mi gente. ¿Qué pasa, chusmilla? Kilómetro 30. Llevamos 3 horas 13 de carrera. 1100 y pico positivos. Diante va un chico de Ponferrada que sube muy bien. Detrás no sé por dónde Borja, que se quedó un cachiño de baixada técnica que había. Por lo demás nada, de momento hubo sensacións sumando kilómetros. Pois non, men. Hey, chusma que kilómetro 40, 4 horas e cuarto, 1800 positivos. Gravo só as baixadas que cando podo falar. Nas subidas non dou. Todo en orden. Agora ven unha baixada. Fizemos unha subida aí de 500 positivos, avituallamiento, e agora unha baixada longa, casi 4 kilómetros. Así que a ver que tal. Pues bueno, creo que vamos ben. Borjiña quedou atrás. Pensé que me pasaría na subida, pero non lo vin. A verdade que non sei quen vai por diante. Vi que iban dous. O chico de Ponferrada quedoume, debe ir aí atrás, non sei se verá. Non sei diante. Na subida vin dous diante, pero non sei ni quenes eran. Entón, bueno, nada, estos collemos ben. E se non tamén. Seguimos. Pois hasta aquí chegou a batería. Como youtuber aínda teño moito que aprender, irei mellorando, pero neste caso a batería dixo boom. Foi perfecto, ideal, corrín moi ben, moi a gusto. Me dixeron un pouco máis adiante que iba de terceiro, o cal pois te dá tamén un punto, non, de ilusión. E no último kilómetro pois conseguín coller, casi no último kilómetro e algo, quedaban 2 kilómetros, conseguín coller a Iván Pinino, que iba o pobre xa bastante tocado, pasarlle e desta maneira pois conseguir chegar de segundo, o cal detrás de Pulgarín, o cal bueno, pois pa un vello como a min está guai. Nada, vos deixo a continuación, non sei se para este lado ou para este lado, a entrega de trofeos. Pois agora sí, isto é todo. Agradecerlle a organización, a verdade que é impecable, o recorrido é precioso, a organización é de 10, moitos voluntarios, a marcaxe perfecta, pouco máis que dicir, que volveremos o ano que ven. Moitas gracias en especial a Sandra e a Nuria, que sempre están pendentes dos corredores, en especial de nós.
Nada, vémonos na seguinte.